Boa tarde. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno do Concello de Coristanco. Primeiro punto do orden do día, ratificación do carácter ordinario da sesión. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Dación de conta do informe trimestral, punto número 2, dación de conta do informe trimestral de morosidade do cuarto trimestre do exercicio 2025. O informe trimestral de morosidade vai na línea dos últimos trimestres, o correspondente ao cuarto trimestre, que é o que damos conta, ten un dato de 3,11 día como período medio de pago das facturas. Un dato, creo que, moi positivo na línea do que xa ven ocorrendo nos últimos trimestres. Punto número 3 da orden do día, aprobación da participación no Plan de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos 2026. Como xa se explicou na comisión, o Concello de Coristanco correspóndenlle, a través do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios, Plan Único 2026, 878.320,52 euros. Fai unha proposta para a distribución con arreglo a 367.378,36 dedicados a gasto corriente e a diferencia para financiar 6 proxectos. Esos 6 proxectos son unha mellora da coberta do campo de fútbol, que, como saben, sofriu daños como consecuencia dos últimos temporales, máis mellora da accesibilidade e tamén unha restauración das paredes exteriores con riscos evidentes de deterioro. Tamén se melloran 14 tramos de vías municipales a través dun proxecto de asfaltado. Tamén se mellora ou preténdese eliminar un punto de vertido que temos na Furoca. Tamén se pretende eliminar un punto de vertido que temos na Rabadeira. Preténdese eliminar un punto de vertido existente tamén na zona de Vieite e preténdese mellorar tamén a vía que comunica o Outeiro con Pedrouzo, a vía municipal que comunica o Outeiro con Pedrouzo. O conxunto destes 6 proxectos ascende a 1.287.409,96 e, como pode deducirse, o POS adícase a eliminar puntos de vertido máis a mellora de vías de titularidade municipal. Desos 878.320,52, o 58% vai a proxectos de inversión puros e o 42% vai a gasto corriente. Aínda que vai a gasto corriente, vai igualmente a proxectos de inversión. Un dos destacados é a eliminación da totalidade das luminarias que temos de alto consumo, que son sodio, lámparas que son de 300 vatios ou por iluminación LED de baixo consumo e alta eficiencia energética. Esa é a proposta que se fai. Abrimos un turno de intervencións. José Manuel, tes a palabra. Moi boas tardes. Ben, fala vostede de que eses 367.000 euros que van destinados a gasto corrente, que son para proxectos, sobre todo, dixo hora de mellora de iluminación ou iluminación máis eficiente. Para creelo, debería traer o proxecto. Xa falamos máis veces, ou, dende logo, o Partido Socialista xa lle dixo en varias ocasións de que o POS fora destinado a obras. E para que vai a obras, teñen que traer os proxectos. Fala vostede de que tamén unha implicación bastante forte para mellorar o saneamento. Realmente, se quixéramos mellorar o saneamento, señor alcalde, un dos proxectos que leva agora xa foi no 24, como complementario. E, ao final, foi como complementario, pero non presentou un firme. E pasou o 25 e non presentou un firme. E agora volveu a traer agora no pós 2026 e tampouco vai en firme, vai como complementario. Entón, farase ou non se fará. Non só ese proxecto, tamén hai outro que xa foi o ano pasado, no 2025, que é as pluviais e a mellora do vial no Outeiro Pedrouzo. Estes proxectos son antigos. Seguramente haxa que modificalos. Seguramente os precios actuales do 2026 non concordan co 2024. Co cal o que estamos facendo e provocando é volver a retrasar obras. Porque hai que volver a traer o proxecto aquí e hai que volver a pagarlle ao proxectista para que o actualice.
Non tuvo tampouco en conta pois, propostas que fixo o Partido Socialista. Varias durante estes últimos tempos. E despois, por último, o Partido Socialista e o BNG e o Partido Socialista presentamos unha moción o 9 de decembro. Vostede tuvo tempo para lela e tela en conta para incluíla neste post. É o que lle pedíanos, sin embargo non o tuvo en conta, que é o arranxo ou a ampliación das aceras da avenida de Herbecedo. 4 casas ou 3 casas que se quedaron aí pois non incluídas no anterior proxecto. Creo que debera telo en conta porque, ademais, xa falamos isto nalgún pleno e vostede pois, estaba totalmente de acordo en que había que pois, darlle ese servicio. Era necesario. Eu tamén. E creo que o compañeiro do BNG tamén. Entón, creo que pois, ter un pouquiño de disponibilidade e a sensibilidade non nos viña nada mal. En canto ao proxecto de asfaltados, eu penso que tratamos pois, a veciños de primeira e veciños de segunda. Non todos levan o mesmo tratamento. E despois, hai unha dos proxectos ou unha das pistas que se vai arranxar é de hai 2 anos. Está bastante ben. Creo que pois, ese diñeiro pudiese implementar nas vías outras vías que están pois, en bastante mal estado. Eu non comparto pois, a súa forma de traballar, non comparto o proxecto que vostede nos trai, e moito menos que adiquemos 367.000 euros a gasto corrente sin saber a que. Vostede pode o dicir, pero non o diga, demostre, nada máis. Serra, esa palabra. Basicamente, pois, dos últimos temas que temos falado, pois un deles era o que dixo José Manuel, o portavoz do PSOE, que é o da avenida de Herbecedo. Tanto as conversacións cos veciños, a moción que se presentou para que fora un dos proxectos que se lle dira prioridade, porque ao final volvemos tamén ao mismo, que hai veciños, parece que de primeira e de segunda, con uns metros de diferencia, con 50 ou 100 metros de diferencia, uns van ter pois acera e servicio para poder desplazarse pola carretera andando e outros non o van ter. Entendo que, efectivamente, o tema da titularidade da vía, pero eso non quita de que se presente o proxecto, se redacte un proxecto para poder presentalo como se falou canto antes. Despois dos outros temas das obras, estes dos puntos limpos que son a acumulación de basura e de residuos que hai en distintos lugares, Rabadeira, Furoca, non sei se poñían algún máis. De saneamento, depuradoras. Rabadeira, vale. Fosas, en realidade fosas sépticas, non? Bueno, pois non teño nada máis que decir con respecto a isto. Moitas gracias. Por empezar pola avenida de Herbecedo, o Concello trasladoulle á Diputación o compromiso de redactar o proxecto, poñer os servicios se eles facían a obra, que son os titulares da obra, porque se aclarou aquí, por parte dos técnicos, a falta de competencia para facer unha obra nunha vía que non é de titularidade municipal fora da zona urbana. Desde a Diputación requeríronme que fixeran a valoración, fixo esa valoración cun levantamento topográfico, esa valoración foron 182.181,28, levouselle a diputada de Obras e ao ingeniero de Vías cos que falei eu e acordouse que o Concello redactara o proxecto de mellora da vía, de mellora da ADP 1912 nos tramos de Torre Braña e prolongación da avenida de Herbecedo para
que posteriormente, unha vez lle entregáramos o proxecto, fora a Diputación que executara a obra. Con data 19 de diciembre, reuniuse o personal técnico da Diputación co técnico do Concello e co redactor do proxecto para definir o alcance das actuacións, porque Torre Braña leva expropiación polos dous lados, e para incorporar en un único proxecto as dúas actuacións, Torre Braña e prolongación da Avenida de Receda. Según me confirmaron, temos o borrador, digamos, do proxecto para ter unha reunión cos técnicos de Diputación para a semana que ven. Nós, unha vez perfilemos con eles, porque evidentemente é un proxecto que van a facer eles e ten que ter a supervisión deles. Eu teño o compromiso da diputada de Obras de que van ser eles o que van a executar a mellora desa vía nos dous ámbitos. En todo caso, o Concello xa fixe estimación, o Concello reiteroulle por escrito á Diputación que estaba disposto a facerse cargo dos servicios alumbrado, abastecemento e saneamiento en ese tramo, e foi a Diputación que dixo, redactado un proxecto que vos probablemente o teñades en un mes e a nós levanos 6 meses facelo. Eso foi unha conversación que tuve eu con Antonio Grueiro e con Mónica, e confiamos en ao largo da semana que ven pois pechar definitivamente o proxecto e remitirlo. É unha obra importante, preferiron non facer dous proxectos, sino un único proxecto con dous ámbitos de actuación. Eso é o que hai en relación á Avenida de Receta. Por lo tanto, eu quero pensar que eso vai a ser unha realidade máis pronto que tarde. E, ademais, bastante máis pronto, porque o noso proxecto vamos a telo desde que o acordamos en un mes. E eles tiñan que facer unha licitación pública e levaballe 6. Despois, en relación aos proxectos que se fan e que despois algún deles non acadan financiación. Desgraciadamente, as necesidades son múltiples. Intentas recollela en proxectos, pero os recursos tamén son limitados. Ojalá tuveramos tantos euros como necesidades, pero hai os euros que hai. Entón, vanse ordenando en función, moitas veces, se temos un punto de vertido ou non. Se temos un punto de vertido, decidimos priorizado. Entón, quedan proxectos, sí, quedan proxectos que se van metendo na medida que vai habendo recursos ou convocatorias dun lado ou de outro. A mí dame exactamente igual que os fondos veñan de Diputación, que veñan da Xunta, que veñan de Europa ou do propio Concello, pero vanse facendo. E, bueno, podemos dicir moitas cousas, pero en están co obras fanse, moitas, ademais. Que quedan pendientes algunhas? Bueno, pois, iremos facendo, iremos metendo recursos e iremos actualizando os proxectos se é que é necesario. En relación ás propostas, bueno, eu, que quere que lle diga? Se algo se caracteriza é que eu creo que se vai facendo actuacións en todos os sitios e melloraronse as vías en moitísimos sitios e estánse facendo instalacións de saneamiento en moitos sitios e melloranse os colegios en moitos sitios. Bueno, as necesidades son moitas. Eu, ás veces, cando vexo as propostas do Partido Socialista, bueno, tiran moito para ali, para onde temos algún conocido, onde viva a familia ou por ali, bueno, en fin, non pensamos todos igual. En relación aos proxectos de mellora de vías, hai que leelos porque ás veces unha vía que está arranxada requiere pois ao mellor un sobreancho ou requiere un cruce de augas ou requieren cousas que lle hai que facer. Pode estar arranxada, pero pode faltarlle, porque ao mellor o autobús ou quen sei, ou o camión da basura dinos, oye, cada vez que ve un coche temos que facer un sitio para apartar. Bueno, pois hai que intentar buscar eses sitios e son esas melloras que se pretenden facer moitas veces ás vías, non? Como é o caso que temos agora no acceso a Mira, pois onde se fixe un sobreancho, ou no acceso a Nogueira, que se fixe un sobreancho, e posteriormente aglomerouse ese sobreancho, non? É un pouco a transición que se está facendo no tema das melloras de vías. Despois, en relación a proposta, temos explicado que, bueno, confundir gasto corriente con gastalo en, non sei, en gasoil, pois, bueno, é ter pouco conocimiento, non? O mantenimiento de vías, moitas veces un bacheo ou unha limpeza de cunetas ou o que sea, é unha mellora dun ben que é unha inversión en un ben, non? Por lo tanto, para poder atender esas cousas, pois necesitas ter recursos. Eu non sei de que nos sorprendemos, nós pretendemos dedicar algo máis de 300.000 euros a gasto corriente, que xa dixen
vai ir a renovación de luminarias e vai ir a novos tramos ou pequenos tramos de mellora de vías municipales, pero son igual de importantes, pero non teñen a entidade suficiente como para formar parte do proxecto mínimo que che pide a Diputación. É ca advertencia de que cada vez hai máis discordancias entre os técnicos que redactan os proxectos e os técnicos de Diputación. Nós seguimos peleando por sacar algún proxecto que se presentou fai 3 anos en Diputación e ao día de hoxe ainda siguen discutindo os técnicos de Diputación e o redactor do proxecto porque non se poñen de acordo se ten que ir orientado nun lado ou no outro ou se a cementación ten que ter 15 ou 25 centímetros. Entón, para evitar eso, os concellos están adoptando o acordo de pedir todo a gasto corriente, sacan su filtro da Diputación e polo menos tes un técnico que é o que che redacta o proxecto, que é o que despois firma e se fai cargo da obra. Porque cando tes que poñer a varios técnicos de acordo, consigues que as obras moitas veces non se fagan. Eu non hai máis que mirar, pois, por exemplo, Cerceda, con un post como o noso, acaba de meter 700.000 euros en gasto corriente, ou Laracha 1 millón, ou Camariñas 319.000, ou a Baña 533.000, ou Ponteceso 715.000. Creo que denota moi pouco conocimiento do funcionamento dunha administración pública se adicamos a un proxecto concreto, e máis, se adicas a un proxecto concreto, como poden ser calquera dos que están aquí, corres o riesgo de que non se faga, se pasa polo criterio da Diputación. Digo da Diputación, dos técnicos da Diputación. Entón, ás veces o que buscamos é agilidade, e para ter agilidade, pois evidentemente tens que che den os cartos, que che ingresen os cartos, e ti despois financias ese proxecto, pero sin ter que pedirlle permiso á Diputación. Esa é un pouco a explicación de por que esta proposta e non outra. José Manuel, tes a palabra. Sí, moitas gracias. Ben, afortunadamente conozo moita xente en Oristaco. Entendo que vostede tamén. Non hai máis que ver onde vai ser instalada unha antena de telefonía aí na zona de Branja Couso. Ben, fala vostede de outros concellos. Eu estou falando de Coristán. Fora un acordo plenario na anterior legislatura de que todo o POS iba destinado a obras, non a gasto corrente. Vostede tamén estaba a favor. Entón, quen está incumplindo é vostede. As aceras, o problema das aceras da Avenida de Bercedo é que xa deberan ser incluídas no anterior proxecto. E vostede fala de que, bueno, que falou ca Diputación, que vai coller o proxecto que xa tiña a Diputación de arranxo a Torre Braña para incluir este. Iso chamase retraso, novamente, porque agora collemos o proxecto ese de Torre Braña, modificámoslo incluindo as aceras de Herbecedo e novamente volvemos a retrasar o proxecto de Torre Braña, cando era do ano 21. Do 21, estamos no 26. Actuacións que o Partido Socialista propuxo. Reurbanización do entorno do colexio, arredor do colexio e do instituto, está sin facer, debe ser un conocido meu. As aceras Oca hasta o cruce do Castro. Melloras de señalización, lugares, intereses e aldeas. Arranxar e adecuar cuadros eléctricos en Coristanco, que todavía hai cuadros con risco de que alguén meta ali a man. Punto limpo en Coristanco. Incluíuse nun POS un camión novo da basura que finalmente quedou descartado. Vostede dixo que era mellor subcontratar a unha empresa. Ben, pois, actuacións creo que non son nin para min, nin para un, nin para 10. É para todo o concello. Para todo o concello. Fala vostede de que, claro, hai un proxecto dunha carretera ou dunha vía, evidentemente, son pouco diñeiro, vamos a decir. Pero é que sumando unha vía, máis outra, máis outra, máis outra, facemos un proxecto completo igual co que vostede nos trae aquí de 14 vías. Entón, non diga vostede de que non se pode facer un proxecto axeitado para presentar no POS 2026, señor alcalde.
O Partido Socialista, veñan de onde veñan as obras, está a favor, pero non da súa forma de traballar. Por iso non imos votar a favor, imos nos abster. Nada máis. Referente ao plan de obras que se vai votar, pois un pouco na línea que está dicindo o portavoz do PSOE, pois son obras que efectivamente todas van facer falla, esas bastantes máis. De todas formas, como tampouco se poñen en conxunto, quero dicir, tampouco se falan que obras se poden plantear ou non plantear en conxunto, senón ustedes plantean unhas obras que deciden que son as mellores, pois vais aprobar igual, son obras para o Concello de Coristanco, pero o Bloque tamén se vai abster. Ao revés.
Sí. Vale, primeira pregunta é referente ao obradoiro Lubiáns 2, no que no anterior obradoiro de Coristanco pois houve moi pouca xente, creo que ademais 4 beneficiarios. Entón, pregúntolle cal é a xustificación técnica e social para asinar un novo convenio para o obradoiro Lubiáns 2 e que cambios concretos se introduciron para garantizar pois, un investimento público e que teña impacto pois, nos vecinos de Coristanco porque somos copartícipes xunto con Carballo. Segunda pregunta é referente á vivenda. Hai algunha iniciativa por parte do Goberno municipal para subvencionar ou axudar a rehabilitar vivendas antigas ou abandonadas? Estás a promover algunha iniciativa conxunta co Instituto do Solo de Galicia para destinar terreno para a vivenda? Terceira pregunta é referente á recollida do lixo. Houve unha recente reorganización, sacáranse contenedores, ampliáronse en algunha zona. Pregunta, considera vostede que está a prestar un servicio axeitado? Con que periodicidade se está a prestar o servicio tanto no rural como nos povos Coristanco e Agualado? A seguinte pregunta é referente pois, a unha antena de telefonía da zona de Brenlla. Cando tivo coñecemento o Concello deste proxecto exactamente? Valorou o alcalde e o goberno municipal mediar coa empresa para buscar outras ubicacións máis alonxadas da vivenda? Por que non se convocou unha reunión informativa á veciñanza unha vez tido coñecemento desta instalación? Valoráronse as posibles afeccións que ten a instalación da antena na zona? A última referente a este tema, que beneficios económicos obtén o Concello con esta instalación? Nada máis. Moi boas. As preguntas a verdade é que é un monográfico sobre o tema da instalación da antena na parroquia de Couso. Está claro que hai hai aquí unha representación dos veciños. Entendo que hai unha contestación senón a colocación en sí, pero sí a ubicación da antena. Está claro que todos queremos ter servicios, comunicarnos, é normal que no rural pois os haxa, pero, bueno, de aí a que se coloque unha antena desas características do orden de 100 metros de un par de casas, pois tendo en conta que hai dudas dos efectos que poden provocar pois esas antenas tan próximas aos veciños, pois eu creo que o mínimo sería pois poñerse do lado dos veciños e intentar buscar unha ubicación máis alonxada. Por lo tanto, as preguntas van relacionadas con eso. Data na que se tuvo conocemento de que se iba colocar esa antena no término municipal de Coristanco, en concreto na parroquia de Couso. Que información ou que reunións houbo cos veciños que ao final están próximos e son os máis afectados por esa antena? Que data ten a licencia ou permiso de obra para a instalación, se que o ten? Que información recabou o Concello
porque, bueno, sabemos, están salindo no periódico, que concellos como os de Bergondo chegaron a un acordo para unha reubicación dunha antena que está no seu término municipal. Hoxe ou onte tamén salía no periódico, e supoño que tamén na televisión, os veciños de Forcarei que están en contra tamén da ubicación, non tanto, tamén non se fala tanto da antena en sí, senón da localización, será pola proximidade a un lugar. En Ribeira temos conocemento que tamén hai movimentos dese tipo. A miña pregunta é que información recabou, pois, neste caso, pois, os representantes dos veciños de cara a esa antena, a esa instalación. Independentemente de todo eso, da legalidade, da non legalidade, da proximidade, etcétera, etcétera, eu creo que neste caso, se hai un grupo de veciños que se está mobilizando, eu creo que a labor do Concello é estar ao lado dos veciños e non, pois, ao lado da empresa, e que haberá mecanismos para, digamos, presionar ou modificar esa localización e que vaya, pois, saberá terreno e monte, tanto na parroquia de Couso como en outras máis do Concello, para que teña que estar a 100 metros de algunha casa. Eso podese aplicar ás antenas de telefonía, pero tamén o teríamos que ter en conta coas liñas de alta tensión, que tamén hai unha que vai cruzar o Concello, que pasa prácticamente por encima de casas na parroquia de Valenza. Nada máis.